innovación, un premio de innovación que se deu en Galicia, precisamente a varios estudantes. Nós en concreto imos falar con o Colexio Oficial de Enxeñeiros Industriais de Galicia concedeu unha das súas distincións de fin de carreira a un alumno da Escola Técnica Superior de Vigo, polo deseño dun software, programa de ordenador, non? Por dicirlo así, dun xeito máis chan. Sí, agora xa nos corrixe se dicimos mal. Pero o que permite isto é simular un vehículo, simular a conducción dun automóvil. Este alumno que recibiu esta distinción da Escola Técnica Superior de Vigo chamase Marcos Blanco. Que tal, Marcos? Boas tardes. Hola, como estades? Boas tardes. Boas tardes. En que consiste isto do software de simulación de vehículos? Sí, bueno, é un programa informático, non? Como ben dixeste, é un programa que se pode introducir todo o que son unha serie de parámetros de diferentes elementos estruturais do vehículo, non? Como pode ser a suspensión, como pode ser a aerodinámica, e permite un pouco, non? Producir as condicións dunha carreira, un circuito de Fórmula 1, un tramo de rally, e o estilo de conducción do piloto. Para que un pouco intentar o que é mellorar esos parámetros estruturais do vehículo. É dicir, que tipos as características dese coche no programa de ordenador, tamén as características do piloto, do percorrido que fai, e dache un resultado, non? Entón ti aforras ter que poñer o piloto o coche no circuito e dar unha volta, non? O sea, o que se daría é maior información para tratar... daría aínda máis información. Claro, para tratar de afinar un pouco o que é a posta a punto do vehículo, é dicir, como salerías a pista o determinado piloto cunha determinada configuración do vehículo, por así decirlo, e verías pois un tempo determinado, unha determinada impresión do piloto, e tú despois o que harías é mediante volver un pouco a simular a carreira e facer unha simulación da carreira e ter ainda máis información da que tens polo propio piloto, polas propias medicións que fixetes. Eso que te permitiría, pois, decir, bueno, faría este cambio, faría outro, sabes, un pouco a experiencia do ingeniero de pista, non? Claro, entón, polo que estás contando, Marcos, isto tería aplicación en competicións deportivas? Sí, claro, iso sei con esa finalidade, non? Está pensado para iso, non é válido para os condutores como a nós, que imos pola estrada con normalidade, non? O meu coche ten estas características, eu como conductora son así, e vou ir de Santiago a Ourense. Canto tempo vai levar? Que información me pode dar o programa? Non valería. Non, vamos a decir, iso se queda a finalidade, non? De temas de competición. Claro. O programa é capaz de simular o comportamento dun piloto e tamén unha determinada configuración do vehículo. Entón, tamén tería aplicación na vida real no sentido de aspectos da circulación vial, non? É dicir, por exemplo, algo que está moi de actualidade, non? Pues como se comporta, por exemplo, un vehículo circular por los famosos paneles, non? Sí. Que están tan de moda ahora sobre as cidades. Aceptas unha proposta, Marcos? A próxima vez vas ter que buscar algo para conseguir que o son dos teléfonos móviles sexa mellor. Porque no teu caso custanos un pouquiño escoitar. Sí, pero vamos facer unha cousa. Marcos, van tentar a nosa compañeira Pilar Sánchez de Chu Silva van intentar que se escoite mellor a comunicación. Como temos tamén a escoita a un dos teus profesores, imos ir charlando con el mentres a ver se recuperamos a túa chamada. Carlos Casqueiro é profesor da Escola de Enxeñeiros de Vigo e ademais coordenador deste proxecto de Marcos Blanco. Carlos Casqueiro, boas tardes. Hola, boas tardes. Bueno, neste caso escoitamos bastante. Estábamos coñecendo un pouquiño máis polo miúdo ese proxecto de Marcos Blanco. Cando Marcos propuxo este tema, bueno, non sei como xurdiu un pouco a cousa, profesor Casqueiro, vostede que lle pareceu a priori esta idea? Ben, a idea propuxemos. A idea nace do noso traballo de investigación en dinámica de vehículos. En particular, traballamos con algúns equipos de competición automobilística e propuxemos un alumno que fixera este simulador. Porque non existe nada parecido, quero dicir, no ámbito da competición profesional non existe ningún programa destas características? Sí, hai diferentes programas. O que pasa é que nós tratábamos de enfocalo a un segmento concreto.
É dicir, hai simuladores incluso moito máis sofisticados e mellores, pero tamén moito máis costosos, non só no precio do software, senón tamén nos equipos que require para funcionar, non? Que se usan, pois, noutras especialidades, Fórmula 1 e demais. Entón, o que buscábamos era poder ter un software moito máis asequible que poderan usar equipos de menos costo, que fose máis sinxelo e máis rápido tamén no funcionamento, non? Esa en realidade, profesor Casqueiro, é unha das vantaxes que nos vai dando a investigación coas novas tecnoloxías e coas novas técnicas, non, que se van presentando. O feito de que se vayan abaratando os custes deste tipo de procesos que antes eran moito máis difíciles e menos asequibles. Claro, o que ata agora víamos en carreras de Fórmula 1, por exemplo, onde se falaba de as simulacións que facían os equipos para saber as prestacións que podían ter os pilotos. Agora nos estamos facendo non as mesmas, pero si outras máis sinxelas e tamén pois, en competicións, por exemplo, no Campeonato Galego de Montaña ou de rallies, facemos simulación dese estilo. Recuperamos esa comunicación con Marcos Blanco. Marcos, estás aí, verdade? Sí, hola Carlos, que tal? Hola Marcos, por aquí andamos. Estamos falando co teu profesor, ou non sei se ex-profesor, porque isto era un proxecto fin de carreira, non, Marcos? Sí, exacto, era o proxecto que finalizaba os meus estudios, non? Entón, polo tanto, ex-profesor, sabes? Ex-profesor, nada, agora colegas, non? Sí. Alegrámonos que teñades un reencontro así nas ondas radiofónicas na Radio Galega. Marcos, con este proxecto, co que de momento recibiches este premio do Colexio Oficial de Enxeñeiros Industriais de Galicia, non sei se recibiches algunha oferta máis para comercializalo, para poñelo en marcha en algún a efectos prácticos. Sí, non, nese aspecto non, é dicir, foi un proxecto, non, que se fixo con moito cariño, con moita ambición, é o que decía Casqueiro, decir, en aspectos como, por exemplo, a Fórmula 1, pois existen simuladores moi potentes, nos é algo que o fixemos con moito cariño dende un punto, pois un pouco máis de humildade, non? Entón, pero así aspectos de poder comercializalo, nese sentido non. Bueno, pero non o descartades, supoño. Bueno, todo o que se sabe venido, claro. Pois se hai, pues, sí. O mellor equipos de competición que estean interesados nun software destas características, pois supoño que Marcos está disposto. E iso é o desexable, non, profesor Casqueiro, que os proxectos que deseñan os enxeñeiros industriais que os precisan para poder licenciarse sexan levados á práctica. Sí, nos intentamos que os proxectos que diriximos sean, na maior parte dos casos, proxectos reais, proxectos que se realizan con alguna empresa, con algún equipo, neste caso de competición, proxectos que teñan un uso práctico para que os usuarios se vexan beneficiados por ele e tamén os alumnos realicen algo realmente práctico e algo tangible, non cousas máis etéreas, non? Hai que dicir que a Escola Técnica Superior de Vigo non ten só a Marcos Blanco como alumno premiado, non? Foron distinguidos outros alumnos tamén, é certo, profesor Casqueiro? Sí, ben, non podería decir a relación completa, pero desde logo sí coñezo outros dous que tamén diriximos eu mesmo e o meu compañero José Antonio Vilán en dous edicións anteriores. Bueno, polo tanto podemos dicir que temos unha boa canteira de enxeñeiros en Galicia, non? Eso parece. Bueno, polo menos iso parece por los premios. Se vostede ten que estar convencido dicindo, profesor Casqueiro. Os premios din que sí, incluso a súa experiencia tamén, verdad? Laboral deles o sair, parece que tamén o di. Cando acabaches a carreira, Marcos? Cando presentaches o proxecto? Pois o proxecto no mes de xulio, non, a finales de xulio, 6 meses, fai. Que oportunidades laborais supuxo isto? Supuxo algunha ou agora mesmo hai que buscar traballo? Pois todos somos así conscientes, non, da crise económica que hai,
pero bueno, se de algo hai traballo de momento, pois é da profesión de enxeñeiro industrial, non? É algo que sempre hai ofertas, e que incluso así por compañeiros meus, pois tampouco te tens que ir pois longe para buscar traballo. Eu pois estuve traballando xa nunha empresa de automoción, pois agora rematoume o contrato, pero por todos somos conscientes precisamente, non, da crisis que hai no sector da automoción, e agora pois intentando buscar de novo. Bueno. O sea que, se alguén me escoita, estou atento a ofertas. Temos aquí un enxeñeiro industrial galardonado, nada menos. Marcos Blanco, de novo noraboa, moitísimas grazas, e tamén a Carlos Casqueiro, teu exprofesor. Vale, grazas a vos. Grazas aos dous. Gracias a vos. Boas tardes. Un saúdo, chao. Ex-alumno e profesor da Escola Técnica de Enxeñeiros de Vigo, que xa vemos que, aparte de Marcos, había outros premiados. Hai canteira de enxeñeiros e eles mesmos nos dicían, bueno, a situación laboral está como está, pero dentro do que hai, os enxeñeiros parece ser industriais que teñen boa colocación. A mí o que me chama a atención destes casos é que o proxecto que presentaba Marcos, que se chama Modelo 3D de Dinámica Vehicular, con MATLAB, aplicación ao estudio do comportamento dinámico de vehículos, teñen uns títulos tan complicados e logo nos tentamos resumilos, probablemente... Sí, simplificalos, non? Claro. Que igual eles quedan alucinados dicindo estas... Bueno, é que senón ninguén se vai enterar de nada. Claro, porque con ese título... Como chegan a investigar sobre isto, non? Como alguén lee ese título e di, que interesante. Claro, pois estas cosas pasan e son importantes para a vida. Son importantes. Volvemos agora, falamos de outro tema que vai dar moito que falar.